Ola, moi boas a todos, que tal estades? Canto tempo, Como vedes estou grabando dende o móvil. Ola, que tal? Pero iso ten unha explicación. Que como vou a falar dunha aplicación, dixen, para que vou gravar a pantalla do móvil dende a cámara e gravarme a min ou algo así? E, pois nada, gravo todo dende o móvil e punto. A aplicación de que imos a falar é Telegram. Moitos coñecerédela, outros non. O normal é que sí, é bastante coñecida, ainda que moita xente non o use. Pero falo dela porque nos últimos anos estuve implementando moitas funcionalidades que considero que son bastante útiles. En este vídeo do que quero falar é dos bots en Telegram. Telegram ten, como WhatsApp, ten chats individuais e chats de grupo. Tamén ten chats de supergrupo, ten canles de difusión que son moi coñecidos últimamente polo tema dos canles de chollos, de descontos en internet e tal. E ten os bots. Os bots son pois son como máquinas coas que ti falas e che poden facer diversas tarefas. E vou falar deles porque sei que hai moitos bots que poden sustituir o traballo dunha aplicación que teñades instalada, de forma que, con ter solo Telegram instalado, podredes, mediante os bots, evitar ter instaladas outras 3 ou 4 aplicacións, por exemplo. Hai bots para todo, e eu vos ensinar aquí como uns 9 ou 10 que a mí me pareceron interesantes e funcionan moi ben. Así que nada, o que imos a facer é irnos a Telegram e falar destes bots. Vale, o primeiro bot do que imos a falar é o de Text-to-Speech Bot. Que fai este bot? Pois primeiro temos que seleccionar unha linguaxe de entrada, poñémoslle Spanish, e unha voz. Temos 4 a elexir, voulle poñer Jorge. E agora poñémoslle un mensaxe. Bienvenido a este vídeo tutorial. Mandámoslle un mensaxe. El respóndenos cunha nota de audio que había no mensaxe. Bienvenido a este video tutorial. Como vedes, é a maravillosa voz de Loquendo. Utilidade deste bot? Pois ningunha. Por que o teño aquí? Pois porque se algún día me aburro, pois collo aquí e me meto yo que quero decir por algún grupo e falaría como un bot por notas de audio. Xa está, non ten máis, non sei, non lle vexo máis utilidade. Seguinte bot do que imos a falar, Iconate. Iconate é un bot de edición de fotografías rápido, en plan, nada, de ti envías unha foto e el devolveche editada. Como funciona? Pois axuntámoslle unha foto, por exemplo, esta, enviámoslla e el vai nos preguntar que filtro queremos atribuirlle. Pois poñémoslle, o que sei, Deep. E devolvenos a foto co filtro. Utilidade deste bot é unha forma fácil e sinxela de obter unha foto editada sen moito traballo para subir a Instagram ou o que vos den gana no momento. Vale, o seguinte bot sí que é máis útil para todos aqueles que traballades con documentos. Este o que fai é, tedes un documento de Word ou demais documentos de texto, imaxe ou así, e o que pode facer é, se o envías, el transforma o PDF. E tamén pode facer a operación inversa. De PDF pode pasarcho a imaxe. Para probar, podemos enviar a mesma imaxe de antes, enviamos ya, el traballa aquí, e como vedes se nos pasou o PDF. Abrímolo, e aquí tedes o PDF. E se agora lle reenvío o PDF a él mismo outra vez, o que fai é o proceso contrario. Transfórmalo a imaxe. Como vedes, pois funciona super rápido e moi ben. Agora imos a falar de Voicy. Voicy é o bot que fai o traballo contrario ao de Text-to-Speech Bot. Se ti lle mandas unha nota de voz, seleccionando tamén primeiramente a lingua de entrada, se ti lle mandas a nota, el o que fai é identificar o que ti dis nesa nota e pasalo a texto. Como vedes, aquí puxe un fragmento. Correos para distribuir todos
paquetes a España. Pues bien, es un producto de Xiaomi, es algo costoso, pero cuidado. Vale. El, como vedes aquí, pois intentou sacar algo, como vedes, pois nada, fallaron un par de cousas ou así, pero a grandes rasgos funciona ben. Utilidade deste bot? Pois, por exemplo, se tedes uns apuntes de clase que pasar a limpo, pois ti leslle os apuntes nunha nota de voz, el analiza todo, escríbeche aí un párrafote, e o que tes que facer, pois nada, cambiar 4 cousas ou o que falta ou así, é unha forma fácil e sinxela de pasar os teus apuntes a limpo e, ademais, digitalizalos. Os dous seguintes bots van para os amantes da música. Este, Lyrics Bot, o que fai é, se ti preguntas por unhas letras de canción, ele vai che preguntar, vale, de que artista? Nos dicimos un artista, Lady Gaga. Nome de canción? Pois Judas. El busca na súa base de datos a canción e pasacha directamente. E para acompañar ao de Lyricsbot temos a Tadambot. Tadam é o sustituto do que coñecemos todos por Shazam ou Soundhound ou calquer identificador de cancións. Nos que facemos? Pois enviamos unha nota de voz cunha canción. El busca na súa base de datos se está disponible, como vedes 20 segundos de nota de voz e foi capaz de identificar grupo VIP, pam pam. E o mellor é que iso, abres Telegram, seleccionas o bot, daslle a gravar e xa está. Con Shazam ou así tes que esperar a que inicie a aplicación, que non é pouco pesada, ademais, acabas antes, sabes? E ademais sempre che queda a nota de voz guardada por si a veces pois algún compañeiro sabe a canción ou así, sabes? Ensinas a nota de voz e el pode dicirche así o bot non atopa ou así. Está moi ben. Agora vou vos falar deste do de QR Code Reader. Hai tamén un que é para crear QRs. Este solamente os lee. E agora vou vos ensinar, ainda que vai ser o mesmo exemplo, vou vos ensinar en vivo que sí que funciona ben. En plan, nos seleccionamos a cámara, enviámoslle unha foto do QR que este ben enfocado. Aí. Enviámoslle. E el mándanos un link co que hai no QR. Así de sinxelo, nada máis que... Funciona, punto, non necesita nada máis. Agora vou vos a falar dun bot que atopei fai tempo, pero nunca o utilizara, e vai moi ben, pero moi ben, E como funciona? Pois o mesmo que cos anteriores, seleccionamos unha lingua de entrada, neste caso ten o galego disponible, ten bastantes idiomas, nos utilizamos aquí, poñemos de galego, vale, esa está cambiado. E agora imos á cámara e facemos unha foto ao texto que nos interese. Aquí. Enviámoslo e el extraenos o texto da foto e envíanolo en mensaxe de Telegram ou senón nun arquivo, nos vamos dicir a mensaxe. E como vedes, pois se vos poñedes a ler, pois moi poucas faltas comete, se vos digo a verdade. E como último exemplo de bots normais, vou vos ensinar o de YouTube Downloader. Que fai este bot? Pois ti pegas un enlace de YouTube, el procesa o vídeo e avísate de cales son os formatos disponibles para descargar. Podes descargarlo en MP3 ou en MP4, como vedes en diferentes resolucións. Unha vez lle selecciona resolución e tal, el pode mandarche un link ou un arquivo que podes descargar directamente de Telegram. Está perfecto este bot, funciona moi ben. E agora, como plus, como un regaliño aparte, vou vos falar dos bots inline. Que son os bots inline? Os bots inline son bots que están metidos dentro dos propios chats. Cales son os máis coñecidos? Pois o de YouTube,
para buscar vídeos, evidentemente, para o de Spotify, Wikipedia, o Yandex para buscar imaxes, o de GIFs, e Markdown Bot, nada, que este por sola ponche diferentes tipografías. E o máis interesante para grupos que atopei fai tempo, o HideItBot. Que fai este bot? Por exemplo, se ti estás nun grupo cos teus amigos e queredes falar dunha serie pero non queredes facerlle spam aos demais, pois poñedes dentro deste, utilizando este bot, hola, que tal, o mensaxe o spam, seleccionades unha forma de ocultalo e aparece así para o resto de usuarios, de forma que a xente que non quere ler o spam simplemente non lle dá o botón, e os que queren si lelo, pois danlle a read, e aquí sale unha ventá emerxente na que pon o mensaxe que ti escribiches. Así que nada, espero que o vídeo vos resultase interesante. Tiña ganas de falar de aplicacións do móvil que eu utilizaba que parecían interesantes, e ocorreuseme facer o vídeo de Telegram. Entonces, pois dixen, bueno, como non hai ninguén que o fixese, pois vámoslo facer tal. E aquí está, espero que vos gustase. Dadelle a like e compartidio cos vosos amigos e tal, para que se enteren, por se aínda non se enteraron de Telegram, sabes? E nada, que pasedes unhas felices festas cos vosos amigos, familiares e demais queridos, e desexo-vos un ano novo cheo de ilusións e felicidade. Veña, abur!